rayo con patacas, de rayo con pan, de rayo como tapa, de rayo como plato principal, en fin, de calquera de las formas que sellas, deixa tu opinión nos comentarios, porque hoxe imos falar do rayo das patacas, de como se fa un dos pratos ou tapas máis tradicionais de Galicia, así que non o dubides, xa sabes, dalle que empezamos! Que nos permiten explicar as reaccións que poderíamos coñecer como ou definir ou considerar como raíñas, protagonistas totais de case todas ou de todas as elaboracións e preparacións culinarias que levamos a cabo nos fogóns e nas cociñas e que incluso tamén están presentes en certos alimentos de por si mesmos, como o café torrefacto. E non estou a falar máis que outras das reaccións de manllar. Estas reaccións de pardeamento de carácter non enzimático que supoñen un conxunto, unha rede, unha madeixa complexísima na que interveñen un montón de reaccións, na que se producen compostos volátiles, na que se producen un montón de produtos intermedios e un produto final responsable dese pardeamento sen que interveñen enzimas, sendo, por tanto, un proceso máis complexo porque non hai un paso directo de reactivo a producto e que son responsables dese color dourado, dese color torrado, pois de alimentos como, por exemplo, o raxo, non? Ou das patacas fritidas, que non quere un bo raxo aí douradiño, aí torradiño, unhas patacas fritidas, douradiñas, torradiñas. Pois todo isto é gracias ás reaccións de Maillard, que foron descubertas no século XX polo químico francés Louis de Maillard, que observou que a presencia de azúcares reductores, sobre todo ribosa, fructosa e glucosa, e aminoácidos das proteínas, que son os aminoácidos son os constituintes principais ou os componentes básicos das proteínas dos alimentos, sobre todo a interacción entre estes azúcares reductores e os grupos amina ou NH2 deses aminoácidos ou componentes básicos das proteínas dos alimentos cando serían sometidos a unhas temperaturas superiores a 120 ou a 130 grados Celsius, pois se producían unha serie de oscurecementos, de pardeamentos, de torrados na superficie dos alimentos. E Louis Maillard descubriu pois, que isto tiña lugar por un conxunto de reaccións que comezaban con isomerizacións, cambios nas xeometrías das moléculas, aparición de produtos intermediarios como, por exemplo, o produto de Amadori, que tamén intervén no metabolismo propio do noso organismo, produtos como reactivos de Schiff, os acetonas de Stecker, e compostos volátiles que son os responsables dese cheiriño propio, non? Das sustancias que se torran ou se douran, que son, no caso das reaccións de Maillard, os furanos e as piracinas. E as moléculas resultantes de todo ese proceso final da reacción de Maillard, que dan lugar a esa cor dourada, torrada, a esa cor oscura ou pardeada nas superficies de alimentos, son as chamadas melolibinas. E isto é o que ocorre nas reaccións de Maillard. Partimos deses azúcares, deses aminoácidos, sometidos ás temperaturas elevadas. Sin isto, non ocorre a reacción de Maillard. Pero tamén hai outros factores que determinan ou facilitan ou dificultan que teñan lugar estas reaccións de Maillard. Un deles que facilita que teña lugar a reacción de Maillard é a elevación do pH do medio, é dicir, que traballamos sobre pHs básicos. E isto como podemos conseguir? Pois ben, cando queremos facer unha cebola caramelizada, pois engadindolle bicarbonato sódico, vamos a favorecer que esa reacción de Maillard sea moito máis potente, incluso sea moito máis rápida que simplemente co efecto de dourar a cebola na tixola. E outro caso, tamén bastante habitual ou típico, é cando facemos os doces de masa follada, que lle dispoñamos sobre a superficie pois unha capiña de clara de ovo ou de xema de ovo, que estamos favorecendo que o seu pH
aumente, adquiera ese tono dorado, ¿no? Ese tono torradiño en la superficie. O otro factor que en este caso, digamos, disminuye o inhibe la reacción de Maillard es el grado de humedad. Cuanto mayor sea el grado de humedad, no existirá la reacción de Maillard. Es decir, nunca con una cocción, nunca cociendo en agua, vamos a provocar una reacción de Maillard. Terá que ser empregando una tisola, aceite, sobre todo de xirasol, porque o aceite de xirasol quenta mucho más rápido que o aceite de oliva, por lo tanto, va a permitir que la reacción de Maillard ocurra más rápidamente, ¿no? A un tiempo más corto, permitiéndonos incluso un mayor control, como ya hablaremos un poco más adelante de esto. En el caso de alimentos con humedades intermedias o alimentos que estén previamente congelados, podemos hasta cierto punto favorecer la reacción de Maillard o acelerarla siempre que pues, recurramos al truco de pH básico y otros trucos. Y como decíamos, en el caso del tema del aceite de girasol y del control que podemos llevar a cabo, no referente al tiempo, esto tiene que ver con o problema que tienen las reacciones de Maillard, ya que estas reacciones pues, tienen un punto de no retorno. Es decir, pasado un cierto tiempo, además de las melonidinas, comienzan a aparecer ciertas sustancias que, desde el punto de vista de nuestra salud, pues, no son para nada aptas ni son para nada consideradas boas de consumir, pues son as conocidas como declaradas como A2 por lo IARC que determina o carácter potencialmente carcinógeno das sustancias. No caso do raxo o da carne, por eso empregamos o exemplo do raxo, se deixamos torrar demais, se deixamos dourar demais, e xa queda como queimado, estamos favorecendo a aparición de benzopirenos, de hidruros aromáticos policíclicos ou de aminas heterocíclicas que son compostos potencialmente cancerígenos. O sea que nunca comades raxo ou carne asada ou posta no churrasco ou así, nese tipo de elaboracións que este queimada, porque eses compostos non deben de ser consumidos. E no caso das patacas fritidas, temos que a reacción de Maillard ocorre, neste caso, por un aminoácido concreto que intervén co almidón e o aminoácido en concreto é a asparagina. E producese, digamos, nesa reacción de Maillard, además das melonidinas, se seguimos continuando o proceso, a aparición das coñecida sustancia coñecida como acrilamida, que anteriormente, non fai moito tempo, meses atrás, pois tivo certa repercusión nos medios, posto que unha legislación obrigaba a reducir a súa produción en certos produtos elaborados, como, por exemplo, os biscoitos ou as galletas, non? Os produtos de repostería, os bolos, os biscoitos, todos os produtos onde hai unha capa pardeada na superficie que, nas que exista certo componente de almidón, no caso das patacas fritidas, é un dos casos, típica pataca fritida demasiado dourada, demasiado queimada, é necesario evitar, puesto que a acrilamida, igual que o benzopireno, e os hidrocarburos os hidruros aromáticos policíclicos son componentes potencialmente cancerígenos. Por tanto, nunca comades un raxo queimado nin unha pataca queimada. Eso nunca xa máis. Nunca xa máis. E para rematar, queremos determinar a diferenciación que existe entre as reaccións de Maillard e o proceso de caramelización. É dicir, cando nunha tisola dispoñemos azucre e deixamos que quente. O que estamos provocando é a súa caramelización. Pardéase tamén, é un pardeamento de carácter non enzimático, non intervén enzimas, pero non ten nada que ver coa reacción de Maillard, porque non intervenen os aminoácidos. Acordábamos sempre que no caso das reaccións de Maillard intervenen os azúcares reductores por un lado, pero tamén os aminoácidos. E con isto remato este vídeo.
Espero que vos guste, que o compartades, que vos suscribades ao canle para seguir vendo os vídeos novos sobre estas cuestións que están a ocorrer todos os días nas nosas cociñas. Dade yo a meto pillollo se vos gustou, e a campainha para non vos perder ningún dos vídeos que irei publicando domingo sí, domingo non, para que poidades aprender un pouquinho máis. Así que nada, grazas por visualizar o vídeo, por chegar ata aquí, e vemos no seguinte, non? Veña, deica, ata